Ás veces, toda a atención concéntrase nun punto. Cada pedra garda a historia de quen alí a colocou. Nos estantes, nos homes de pedra, dende sempre. Simbolizan a memoria colectiva do ser humano. E guían os pastores na serra. Son testemuñas da constante transformación do presente. Apenas un instante na memoria das montañas. Esta é a historia da nosa pedra. Unha historia entre pastores e lobos. Un percorrido por outras memorias para nos achegar á naturaleza salvaxe. Estas espectaculares secuencias filmáronse con exemplares criados en catividade. Pero nós queremos rexistrar os cambios que acontecen nos grupos familiares de lobos salvaxes sen influenciar no seu comportamento. Unha proba de esforzo e paciencia para o equipo de realización. Pedro é biólogo. Leva 30 anos estudando os lobos nos montes galegos. Hai 10 anos comezou o estudo dos lobos destas montañas do noroeste ibérico. Xunto a Juan e Tomás, axentes forestais na zona recollen a información rexistrada por unha rede de máis de 30 cámaras de fototrampeo estratéxicamente colocadas. Esta zona sempre tuvo lobos, con densidades elevadas. Isto quere dicir que aproximadamente en 500-700 km cuadrados puede haber en torno a 5 grupos familiares, que en función da época do ano estamos falando aproximadamente de entre 22-23 lobos a un máximo de 45-50. É unha área montañosa que se encontra entre 1500 e 1800 metros e está dentro da área da Península Ibérica que presenta máis densidade de lobo e que está un pouco extendida entre as provincias españolas de Zamora e León, o norte de Portugal e o sureste de Galicia. A capacidade de adaptación dos grupos de lobos que conviven con pastores das montañas de Queixa resulta sorprendente. De madrugada, tentaremos observar a loba reproductora e confirmar, un ano máis, a reproducción do grupo. Son as 7 da mañá e aparece o macho reproductor. Nesta época do ano, os lobos mudan a pelaxe para soportar mellor a calor. Os adultos do grupo pasan moito tempo no sitio de encontro cos cachorros. Entre os meses de maio e outubro colaboran na cría e alimentación da nova camada.
A femia queda rexistrada nunha das cámaras. Xa é o 5º ano consecutivo que se reproduce neste grupo. Pero despois deste longo período, esta será unha das últimas veces que veremos a loba. Os cachorros medran con rapidez. A curiosidade e os xogos son a base da súa aprendizaxe. Aquí é onde se puña... 10 meses despois, unha das cámaras revela unha interesante historia que fala da adaptabilidade dos lobos. Unha nova femia ocupa o lugar da anterior. Ten un defecto nunha das orellas que nos permite individualizala. E parece ter encontrado o seu lugar, precisamente nun dos mellores territorios da serra. Bueno, pois este foi a última vez que tuvemos a información de cría desta femia. Claro, o feito de que non apareza é que estea acompañando os dous machos que hai no grupo esta nova femia, pois dá a sensación de que... da orella caída. Pois dá a sensación que a outra debeu morrer e que esta femia, que debía estar circulando ao redor do territorio deste grupo, pois é finalmente admitida por estes dous machos e será a próxima femia reproductora. Pero rapidísimo, fue moi rápido. Meses, sí. Non suele pasar así, eh? Non, verdad que... Non. Só 8 pastores coidan dos rabaños como facían os seus antepasados. O pastoreo proporcionou durante séculos o sustento económico e a identidade cultural das aldeas destas serras. Temos a triste sensación de vivir o derradeiro capítulo da historia dos pastores destas montañas. O primeiro ano que fui aquí pastor foi no 71. Xa choveu, ano 71. Fui no 71, 72, 73 e 74. 4 anos seguidos, sin nin domingos, nin festivos, nin nada. Que xa se dice moi pronto, Eu son feliz, porque aí nan as ovellas eu se vou por aí arriba, aquele sagueiro, por aí a mirar o monte. Eu paso bomba, mellor que a lingua festa. Pensamos que, claro, abaixo non había que lle dar de comer ao ganado e había que aguantar na serra o máximo posible. Mellor viña un día de agua ou de frío ou tal, ou que chovía moito, había que arreixar ao pueblo, pero así que por 2 días ou 3 que alteaba, que levantaba o tempo, había que volver a subir. E hasta que botaba unha neve para baixo, había que estar ali. Con cans para defender o lobo e cans para guardar, para axudar a guardalas. Cans dar voltas. Eu vou para 60 anos. E quen dice que este home está-se jubilando, este canda hoxe. Os meus irmãos, igual. E detrás de nós non ven nadie. De aquí non ven nadie. Nin de aquí nin de outro lado, porque os outros pueblos xa non hai rebaños. Manolo comparte con seus irmáns, Álvaro e Malén, as quendas da Beceira no curro da Mosenda. E con Juan, outro veciño da aldea de Palleirós. Así foi sempre o trato. Cada quen contribúe conforme ao número de reses que achega o rabaño. Os anos pesan, Tú xa verás cando chegues a 73 ou 74 anos, xa mo dirás. E pesan ben no lombo, non? Ostras, Cando vayas pa casa,
Cando vayas pa casa, que non volvas aquí, valo botar en falta. Non digo nada. Isto tamén che é aburrido, Estar tanto tempo solo, non? Sí, é aburrido. O que pasa que... Como o levas? Ben. Te mira, ali tiño o radiño pequeno da noite, velo ali. O radio? Sí. Cada noite jodo unhas pilas. Porque puño e despois, ao quedar dormido, traballar solo. Casi pasamos a vida por aquí. Ratos perdidos. Eu botei a miña vida fora. Quer dizer, pois, pero tamén o estranxeiro, eu creo que envellece moito unha. Porque non te entendes que fala. Carallo. Na aldea de Quintela de Pando vive unha pastora singular. Nieves tamén é poeta e a súa sensibilidade agroma mesmo no duro traballo. E viñamos no 82 pa aquí, outra vez. O sea, eu non era capaz de vivir en Madrid. Non. E o meu home, penso que tampouco. E cando marchas pa fora e volves pa aquí, é cando realmente te das de conta do que teis aquí. O sea, sei que non hai nada que se como isto. Nada. O nivel de vida que teis aquí, o sea, a calidade de vida, iso non hai nin Madrid, nin Barcelona, nin en ningunha capital, hombre. Que va. Cando meu abuelo pa casa, estaba un día maravilloso. Fua, empezou unha tormenta, mamá querida. Había un castiñeiro así que facía algo de pala e metíme debaixo para non mollarme. E metíme eu, estaba un mastín que dara cas ovellas e un cadeliño así pequeno, como estes que teño aí. E de repente vexo que se espantan as ovellas. Ostras, saliu o can correndo a toda leche, o lobo, que me había collido unha ovella. Uah, pois eu importou un par de narices mollarme ni nada, correndo detrás, eu e o can. De repente, mira, é que cae un raio, pero tan grandísimo, eu non sei se o lobo soltou a ovella polo raio, si porque estábamos ali o can e eu, o caso é que o lobo soltou a ovella. Pero a terra tremiu, eu marchei ao suelo, o lobo miroume así, e entonces arrancou, e os cadelos marcharon detrás del, e a ovella quedou ali. De repente miro para o castiñeiro onde eu estaba, e caera o raio ese tan grande, caera no medio do castiñeiro. Empezou a arder. Mira que chovía, pois o castiñeiro ardía igual. E cando me empecé a recuperar algo, senteime e puxeme a pensar, Dios mío, en realidad, o lobo salvoume a vida. Cando chegou a miña abuela e me mirou a cara e lle contei o que me pasara, choraba ela, choraba eu, pedíame perdón. Bueno, de verdad, o sea, foi unha experiencia que, por moitos anos que pasen, creo que algo debo a vida ao lobo. A comezos de setembro, o aire quente ascende ás alturas entre as ladeiras de Mato. Vai moita calor e as nubes medran ameazantes. Estas son as condicións que agardan as formigas para aparearse e formar novos formigueiros. En columnas que xiran sen descanso, as primeiras espirais comezan a facerse visibles a contraluz. En pouco tempo, millóns de formigas aladas brillan co sol.
Un breve pero intenso espectáculo que nos sorprende de camiño para filmar os cachorros da loba da orella caída. O alivio da humidade dá un respiro a moitos animais. Por fin, xusto antes do solpor, aparecen 3 cachorros e a súa nai, que non está de humor para tratar cos pequenos. En cambio, no grupo do sur da serra, as cousas non van tan ben. Desprazámonos ata o seu territorio para tentar confirmar o número de cachorros e o seu estado. Este ano, todos os pequenos están afectados de sarna. Non está documentada a mortalidade directa por esta causa, pero a baixa condición física aumenta a vulnerabilidade dos cachorros. No último estudio que fixen, no último proxecto Equino Macizo Central, precisamente os grupos que mostraban maiores niveles de estrés tiñan sarna. Encontrámonos con Isabel, bióloga e investigadora da Universidade Autónoma de Madrid. Naceu na pequena aldea de Campo Becerros, porta de entrada ao Parque Natural do Invernadeiro. Normalmente en ecoloxía e nos estudios de estrés fisiolóxico, normalmente cando faz os modelos estadísticos non é un factor, son varios. Alá en Rusia hai un refrán que di que o lobo non se alimenta pola boca, senón polos pés. Porque andar, camiñar, desplazarse kilómetros e kilómetros permite ao lobo comer. E aquí o que existe, o lobo come 7 días carne, 7 días terra e 7 días aire. Sí. E con esa dieta do 7, como non vai haber estrés? Hombre, eu creo que terá, é dicir, cos recursos que consume, os días que come, ten para sobrevivir os días que toma aire, non? Pero non é tanto o que na natureza non todos os días os animais teñen acceso ás presas, hai que collelas, non hai que correr detrás delas. Pero sí que o que é importante é que teñas que comer e que teñas alimento de calidade. Que bonito. Mira canto branco ten no fociño. Sí, baixa un montón, mancha. Porque está tratando de localizar un corciño que está chamando pola nai. Este é o que decías? Sí, mira como move. Entón agora sale a loba, que está, isto é unha ladeira que baixa, aquí hai unha rega, aquí por outra ladeira está a femia. Mira, mira. Por aí, ves? Está para parir, 15 días. Sí, ves aí as mamas. Mira, outra vez o macho. Impresionante. É ás 8 da tarde. Están un pouco cohibidos porque acaban de salir posiblemente dun campo. Vamos, o traballo de campo realizouse nos 5 anos previos, ao 2009, constou, creo que en total recollera 500, en torno aos 500 excrementos dun único grupo reproductor, que era o grupo que ocupaba naquel momento o Parque Natural de Montes do Invernadeiro. Os resultados do estudio que fixen que o que demostran é precisamente que non depreda sobre a cabaña ganadera, prácticamente. E estes resultados confirman os resultados xa do estudio feito no parque nos anos 90, que xa depredaba sobre o corzo, era a presa principal cun 90 e pico % de
porcentaje de biomasa, ¿no? Vamos, invernadeiro sempre se pon como exemplo. Cualquier literatura que lees científica e tal, o exemplo de non depredación sobre a cabaña ganadeira sempre figura invernadeiro, pero en artículos internacionais, vamos, que chama a atención, ¿no? O que ocurre sempre con os lobos desta zona, ¿no? O estarmos recollendo mostras do resto do macizo todo, posiblemente ti crees que tamén se vai a repetir estes resultados, o cal significaría que os lobos de por aquí son lobos culturalmente centrados na depredación sobre corzo. Claro, cando ti fixeches os estudios xa existía unha poboación de cabras bravas e cabras de monte, desde había posiblemente 10 ou 15 anos, pero ti no grupo este, que está no sur, non detectaches presencia de cabra, porque claro, non ocupa ese territorio. Pero claro, ahora hai unha poboación de casi 600 cabras. Xa non están só no invernadeiro, están tamén nas avilladas. No, é que eso é moi interesante porque precisamente na Serra de Madrid, no proxecto que vou iniciar eu agora, ten moitísimo interés o parque en que deprede sobre a cabra. E que che parece eso da transmisión cultural de que os proxenitores lle aprendan os cachorros como cazar unha determinada presa e como eso se vai herdando dunha xeración a outra? Eu, vamos, estou convencidísima de que eso é verdade. É dicir, acostumbrarte a depredar sobre un tipo con cornos grandes e con... Quero dicir que... Igual os juvenis, sabes, de individuos de 1 ano, 2 anos, femias, en proceso de dispersión, fora do seu hábitat. Entonces, claro, o momento, o descubrimento, despois implica que se cadra unha aprendizaxe. E iso podría ser interesante tamén, porque, claro, que cantas cousas se podían facer interesantes, non? Sí, a verdade é que sí. A ver se toca a lotería, non? Porque senón, penso que vai ser difícil. Milleiros de cabras e ovellas pastaban en chairas e outeiros, hoxe dignos de protección pola súa riqueza natural. Unha historia milenaria que deu forma a unha paisaxe. Extensas repoboacións forestais e grandes encoros foron a alternativa do franquismo para estas terras. Cando rematou o traballo nas plantacións e na construcción das presas, moita xente emigrou ás cidades. En Chaguazoso, unha das aldeas máis altas de Galicia, Nicanor garda a res a diario na corte. Xunto a Pío, pastor de Mormentelos, sobe tamén no verán a serra para aproveitar os pastos. Aínda que os mellores estean agora baixo as augas. Hoxe, Nicanor e Pío dormen en curros modernos. Entón, se ali está o curro vello de Mormentelos, o curro vello de Chaguazoso, onde quedaría? Aí por abaixo mesmo da auga. Na esquina daquela onde acaban as fincas, está aí por abaixo. Cuberto, non? Pola agua, o encoro. Correcto. O cabras e ovellas por lo menos 5.500. Pero non sei, pero entonces, nada máis que se metían neses dous curros. E collían tantas? Mas claro que collían. En Mormentelos chegaron a ter 3.000 cabezas de res, de cabras e ovellas. Ou máis. 3.000 ou 3.000 e pico. Para igual un rebaño de
por exemplo, 1000 ou 1000 ovellas e cabras ou así, igual non máis que tiñades dous mastíns. Dous mastíns non máis, non había máis, sí. 2 ou 3 como moito, non había máis. Sí. E non vos daban traballo, entón, os lobos? Home, Como solo dous mastíns? daban traballo, pero as que comían, a collían é que daba, claro. Pero custo aí, tiña 16 anos, tiña 54, mira. E ti empezaste tamén como costeiro? Non empecé como pastor. Como pastor xa. Se tu veras que dicirlle a unha persona que non conoceu o que hai debaixo da agua daquela época, que lle dirías? Como lle dirías que era isto? Pois isto era todo un pasto, non había monte ningún, ninguno. Iso era a riqueza do pueblo, a verdade que sí. Parte o río por abaixo, un río con auga, unhas truitas, bandera. Bueno, Nicanor, imagínate, ti ahora tes 54 anos. Póndonos no caso de dentro de 10 anos non quedades ninguén na serra. Entón, quedades na casa, que tedes na cabeza, na memoria? Pois viremos aquí de visita, de vez en cuando, porque dentro de, que sei, dunhos anos, gustaríame ver isto. A verdade que sí é. Pero pouco vai quedar aquí, pouco ou nada, nada. Nin o Pacorro, nin o Ramiro, nin o Álvaro, nin eu, nin nada. Nin o Pío, nin nada, xa te digo eu. Nada. Isto acabouse. Sí. Rastros que quedan aí, os curros vellos, Sí. comestos polas xestas, polas uces. Como os vellos que hai arriba. Bueno, xa non se ve co monte, que as uces, monte xa non se ve. xa non se ve. Quintela xuntábase con Santa Marta, San Romao e Bolado e subían todas os pueblos cabeceiras xuntas e tiñan un curro que eu creo que ainda está na serra, pero eu iso xa non acordo, porque iso acabouse ao facelo embalse. Cando fixeron o embalse, que cubriron Santa Marta, o sea, mataron a Santa Marta, mataron a Bolado e mataron a... Eu, para min, é ese o nombre. É tremendo que te boten do teu pueblo. Eu xe botanme de aquí a morro. E desde entonces non se volveu a ir co rebaño a trashumante. Paco toca a corna para recoller as cabras e as ovellas que subirá a serra. O rabaño é propiedade de varios veciños de Langullo. Máis de 400 reses. Acompañado por 8 cans, botará no alto da serra dende entrado o mes de xullo ata primeiros de novembro. Fun pola pista toda e baixei por Torcebocas, hasta Chaguazoso. Vellache por aquel lado? Sí. Pa chegar antes das 12, oiches, Ai, me má querido. se non pasado o día 12, o día 13, xa non vamos cumpleanos. Nacemos aquí no alto da serra, toda a vida estuvemos aquí. E isto foi o que nos quitou a fame, porque cando non había nada que comer, matábamos a que fora unha ovella bella e comíamola. Porque antes, o que levábamos ao contado do monte, éramos os pastores, sabes? No inverno, non neste tempo, no inverno, íbamos queimando un cacho, ardía aquel cacho, ala, viña a noite e xa se apagaba o soliño. Pero agora non che se vai a ocurrir, que xa te leva directamente á cárcel. Cando o monte xa sobe, que os cañotos son están non. moi alto, nin o ganado come, porque non van comer no cañoto, que son máis grosos que este. Comen nas puntas, pero se son grandes, as puntas van arriba e non hai quen paz, non hai quen paz. Porque, por exemplo, o das vacas tamén se queixan moito por lobo. Pero que antes viña a xente que as vacas, pero os becerros non viñan aquí, viñan as vacas. Pero claro, para o lobo non hai como un camastín, como os calmastíes. Entón, tanto máis que viño que caixa lobo como que non haxa, é máis que me gusta. Caixa algún lobo, porque vexo divertir os caras tamén detrás del. E claro, eu teño que manter 8 cas. E os das vacas non queren manter ningún, e abaixo nos palos pasa igual.
matan as ovellas, o lobo matan as ovellas, pero un cano non o queren manter. Entonces, tú dios a contar o lobo tamén dá a vida. Vete por aquí, eu poño o contacto con eles, e cenamos aquí, porque aquí é máis cómodo que na Mosenda. Sí. Que tedes isto, porque é unha pena que todos desaparezan. É que non volveran por os puebliños. Pero todo é ao revés. Isto un domingo quitado na televisión a ganamos o primeiro premio. Entón había moitos lobos. Entraban ao curro. E claro, se entraban ao curro, e sentías o tropel, había que levantarse rápido, tiras ao curro e o lobo botábanse fora. A mellor xa che mataran un ou dúas. Claro, se non se estabas dormindo, matábanas todas. Cando viña a manada toda, entón era cando xa pelexaban cos cais aquí na Mosenda, na malla. Entonces, a poder detalos, pero os cais cansaban, había 3, se viña a manada mesma, vai todo a ver, a mellor viñan 10 ou 12 lobos. Entonces, claro, xa acababan por se montar os cais. Os poucos que hai, a mellor algúns teña 20 e 30 vacas, pero antes, como moito, tiñan 5 ou 6 vacas. 4 ou 5. Ou 3 ou 2. Ou unha. Ya é unhos rixelos de res, como se suele decir, tiña unhos rixelos de res. Pero resulta que cos rixelos de res, pois pagaban ao pastor e iban sacando pa aceite ou pa fora. E estudiaban, algúns ainda estudiaron os fillos. Os pastores é como o fútbol, hai pastores de primeira división que están no alto da tabla. Claro, é outro máis abaixo. É o Manolo de Palleirós, Está no alto. o Rubio de Vidueira e o Nemesio de Momenteros. E despois hai outros pastores que son do fondo da tabla, Sí. que hai uns poucos máis. E é que despois hai un escalón moi grande que xa son... Os outros todos son de terceira regional, moi mala. Que aí está o Paco, aí está o Manolo e algúns máis, e os outros todos. Pero non lle digas eso. Non, digo a verdade. Eu vou por aí, se vexo un coello ou se vexo unhas perdidas, aunque eu non son cazador, né? Pero gústame ver os animales do monte e a bichería do monte. O meu gusto era, anos atrás, cando son aqueles anos, vías perdidas por todos os lados. Agora non ves unha perdida, como que di. Por qué? Porque tamén non se sembra nada. Todo, é o que estábamos falando. Si todo é monte, a bichería tamén desaparece. Non teñen tampouco onde comer. E é unha pena. É unha pena non xa só por que di ao ganado, pero por os montes. Os montes, este ganado desbrozaba os montes. E agora, que pasa? Agora todo é monte, e senón un día ou outro hai incendios. Daquela non había, claro, podía haber unha mota de uces ou tal, destas que xa son máis reálicas. E que pasaba? Nós íbamos cas ovellas, vamos a mechar, puñerlle lume. Pero sabías que só ardía aquel trozo, porque o demais non ardía. O sea, non había peligros de incendios. Só ardía o trozo que ti querías que ardese. Home, podías alargar, eu que sei, se había algo máis de monte, a mí voulle preguntar as carqueixas dicían, pois eu que sei, 20 metros máis, pero daquilo acabábase, porque se apagaba o solo. Non facía falta cortafuegos ni nada. E hoxe non, porque hoxe enlaza un monte no outro, e o día que arde, ven o vento e despois non para nin helicóptero ni nada, como pasou fai 4 ou 5 anos. E cada 10 ou 12 anos pasa iso. A seca do verán converte os montes nunha auténtica polvoreira. Ás veces, devastadores lumes asolan as extensas chairas cubertas de matos.
Incendios especialmente destructivos como aquel que arrasou máis de 6.000 hectáreas hai 10 anos, calcinando ladeiras, vales, chairas e cumes. Este é o aspecto da serra na actualidade. Como consecuencia do abandono do pastoreo, a vexetación recuperou o espazo perdido e, tras dela, aumentaron as poboacións de herbívoros salvaxes. Unha evolución común a moitos outros lugares de Europa. No mes de maio, as matogueiras acubillan a parideira das corzas na serra. A maior parte dos nacementos concéntrase nun período de 2 semanas. Unha adaptación para minimizar o risco de predación dos pequenos corzos. Mais con apenas días ou semanas de vida, moitos deles acabarán na boca do lobo. Pero, cal é a densidade de ungulados silvestres na actualidade? Suerte. Llevo esto, ¿eh? Para dar resposta a esta cuestión, Pablo e Pedro realizan itinerarios para estimar a densidade das súas poboacións. Durante o percorrido, anotan o número de corzos e cervos e a distancia de observación. Despois do traballo de campo, os resultados indican que as densidades non son tan elevadas como esperaban. Ademais da caza, parece que hai novos factores que están afectando as poboacións de corzo. Esta é a mosca do corzo, un pequeno insecto que a evolución situou a medio camiño entre unha mosca e un abellón. O seu aspecto agocha unha estrategia reproductiva que pode ser letal para os corzos. As moscas depositan os ovos nas narinas dos corzos e as larvas alóxanse nos conductos respiratorios dos animais parasitados. Aínda que non provocan unha morte directa, os depredadores aprovéitanse das dificultades respiratorias dos corzos para a súa captura. O único que topas veñen os cas é con patas de cousas. Con patas, que veñen os cas con eles. E antes aí mesmo aquí que a laguna que era Prada, ao día, vías 20 corzas. Agora, ves un corzo de Pascuas en Ramos. Xa non se ve casa. Parella, polo menos 7 ou 8 anos. O sea, que están experimentados, conocen isto ben. Conocen, saben onde poñen os pés. E o terceiro debe ter 3 anos ou así. Aqueles que vos enseñei outro día. E agora deben ter 3 ou 4 lubecos, que xa levantan máis das rodillas, sabes? Oxe. E papan ben. Están non se sentiron volar nada, non?
Pero O lobo é moi estudo. E como vai a facela, cuidado, Como non haxa que no cano aprete. Estes son 4, pero son nacidos este ano. Mira. Teñen 4 meses e medio. Ai, que puto. Un lobo engaiola os cas, sabes? E arrancan os cas todos e tú quedaste sin nada. E ven outro, está. Xa alarma. Xa te prepara. Porque tú podes ser moi bon. Porque tú podes ser moi bon. Pero se te faltan estes bichos, olvídate, tú non eres nada. Se non a desas ves como 7, 5, 6 cans marchan, solo queda un, e ven o lobo e agarra unha cabra ou unha ovella, e ti, que? Botas el a dente. Un día houve comer este, o lobo. Iban con corzo. Houve comer E este. iba ca furgoneta. E tiraron o mínimo de diante Tiraron tamén agora. da se cago. Dios, pois mataron non matáis, hostia, que a escapar. Veixeime, claro, eu vin un solo. E aí la virgen, o corzo levantouse e eu boteime así cara ao lobo, me cago, tirou algo máis adiante, se chegou máis adiante, pegou a volta para min. E eu entonces dixen, hostia, como estaba encarnizado co ese, dixen, este non está solo. Cando mirei ese había outro por detrás de min. E depois o que viña detrás non cedía pa atrás. Claro, un pau tiña nin hostia. E veña, e chegoume ca boca case como direi aquí onde estás tú, Bueno. Ca boca aberta, según viñan avallando igual. Foi indo cara a Soutipedra. Ali por arriba do Soutipedra, por arriba cae unha fonte, aquí por arriba dos pinos. E costa mau abrín a porta, montei neles, e un quedou na dianteira e outro na traseira da furgoneta e a tomar por o cu. Tú fíjate, é que terían fame, viñan tolos co bicho. Home, claro. E pareceulle mal. Un corzo, que pasa? Tampouco podemos matar nos corzos. Pero claro, eu dixo, non, pois non o matas, me cago, porque, pero claro, hostia. E o día seguinte foi unha ovella. Non, que eu baixaba de aquí. Ou ainda non subiramos. A razón de por que nos fixamos un pouco nesta área é porque o paso da gandeiría extensiva de ovellas e cabras a unha fauna de ungulados silvestres, de corzos, cervos, porcos bravos, tan abundante, posiblemente dá lugar a unha variación tamén no tamaño de grupo dos lobos, é dicir, o tamaño medio, o número medio de lobos que forman cada manada. Nun dos grupos que ocupan un territorio con maior calidade de hábitat, con maior abundancia de alimento, de presas silvestres, temos detectado un tamaño máximo de grupo a principios de inverno de 9 exemplares, que se mantén prácticamente hasta primeiros da primavera. Supomos que a partir do mes de marzo inician procesos dispersivos os individuos juvenis para novamente quedar o grupo conformado en torno a 3 ou 4 exemplares a mediados de maio e todo verán. En febreiro, o entroido manda na Serra de Queixa. A ver se o tempo non lleva de agua. Porque isto, que non podamos bailar, esta é moi triste a vida. Dame aquelas gafas, por favor. Un culler negro. Ahora. Non te vou rematar tanto, se te caia lá tú. Quieto. Ai, que bárbaro. Non hai problema. Tú ves. Esto vai ali. Aquí tamén. Mas está sencillo. Dá traballo o primeiro día. Porque as cintas non má cuidado,
novas tecnologías. A conexión con outras celebracións europeas faise evidente en elementos comuns de orixe pastoril como as chocas, as pantallas ou algúns dos personaxes do Entroido. Toda a sociedade participa desta celebración. Cada quen ocupa o seu espazo nun ambiente ritual de festa e tolerancia, cun obxectivo común, o divertimento. Os pedreses, tú dixeches. Aí, aquí temos. Non teño duro a hacer, mano, licor que aquí é bon. Joder, xa estou con licor café isto. Cuidado, Ya se prefiro o de Pacorro ali no curro. Home, aquilo máis rico ali. Aquelo era moito, Gusta chetón, che gusta. Bueno, isto é moito, está moi ben, Non, a mí non topaba. Xa non contábamos contigo, Troxo así, esas troxo así e as pelitonas. Mira que hai un nudo. Se me cortas o nudo, que se non tens que armas. O nudo non está cortado. ¡Oh! Trabeite. Escute, a primeira experiencia non foi boa co peliquero, non creas. A ver se me entende. Foi boa por o feito de lograr poñelo e salir e tal, non? Pero decía, joder, aí equivoquei, aquí non fixe ben. La ilusión. O Entroido de Laza ten unha peculiaridade que queda feito de un ano para outro. Non se necesitan grandes orquestas. É un ritual, é unha tradición, é facer as cousas o día da morena, o día da salida da misa dos peliqueiros. Realmente é que está feito o Entroido de un ano para outro. E sabes que vas a ir o ano seguinte e vas ter o mesmo. Haberá máis xente ou menos, porque as cousas fluctúan. Pero mentras hace alazanos, aí va a haber Entroido, eso está clarísimo. Además son cuidadores al máximo de esa tradición. En Laza, a fauna destaca nas mitras dos peliqueiros e percíbese o orgullo colectivo de manter viva unha tradición cultural ancestral. Pero os lobos avivan sentimentos contrapostos na sociedade. A súa liberdade esperta admiración en contornas urbanas. Un sentimento que se transforma en xenreira en amplas zonas rurais onde a convivencia é conflitiva. As primeiras luces da mañá descobren o ataque dos lobos nunha aldea próxima. Os cans ladraron boa parte da noite, pero quedaron 2 reses en gardar. O resultado, unha cabra ferida e unha ovella morta. E cando se espantan que saliu o lobo, despois botan unha temporada que con calquera cousiña se espanta. E colleu unha tremendo. Ver unha ovella así é tremendo, eso é dolorosísimo. Unha ovella que está intentando moverse cas tripas fora. O sea, eso é horroroso. Eso para o ganadero é tremendo. A ver, tamén estou criando os cordeiros para vender para comer. Se colle un e o leva e o come, ou o come ali, bueno, pois come-o. Tens que comer. Eu comprendo que ten que comer. E se queremos velo por aí, ou queren, que a min tampouco me parecería mal. O sea, a min ao mellor tamén me gusta velo de vez en cuando. Que sí, porque é un... non sei. Pero
que non fixera o estrago que foi. Claro, aquí nosos gandeiros sempre tivemos, a xente sempre tivemos a manía do lobo. Pero o lobo, por un lado, o lobo é necesario. Os jabalís destrozancho todo. E o lobo, pois, se hai máis lobos, comen tamén os jabalís, e non hai tanto jabalí. Temos que ser positivos, que o lobo sempre o houve. O sea que eu non estou contra o lobo, que a veces hai demais ou que tal. Eu son dos que penso, é dos que digo, e eu luchei moito cos lobos, que ten que haber lobos. A máis que hasta os perros, e non para que criamos nin os perros, nin nada. As vacas había 2 vaqueiros, sí. Había 8 vaqueiros, pero iban a cada semana 2. Todo bravo. Pero iban candelas. Iban candelas e tiñan que levar ali a mosenda. O que era, como se fora a casa, era a mosenda. As noites tiñan que levar a dormir ali. E como non fose algún a dormir ali, já comesen os lobos, tiñan que lle pagar ao dueño. E se a vaca aparecía comida na mallada, perdía ao dueño. Porque ao estar todas aglomeradas, os lobos andaban alrededor, pero as vacas defendense unhas ás outras. Este manexo que se fai actualmente das vacas implica que en algunha época do ano non sempre se dan baixado os becerros cara ás aldeas. Nos grupos familiares que ocupan, digamos que a periferia, onde hai zonas que teñen bons hábitats para ungulados e outras que están transformadas cara a unha intensificación, digamos, que do aproveitamento gandeiro extensivo, os lobos descubren que en algunhas épocas do ano os becerros son máis vulnerables. Cando os danos á gandería son frecuentes, medra o furtivismo. Dende sempre, o gando é un dos recursos principais dos lobos. É o principal motivo dunha longa historia de séculos de persecución. Accidentes, tiros, velenos, lazos. É o prezo de vivir en hábitats humanizados. Estes 2 lobos formaban parte do grupo do norte da serra. Hai anos nos que a intensa persecución, os accidentes e a mortalidade natural provocan a desaparición dun grupo de lobos. Unha presenza intermitente que alimenta un dos mitos máis estendidos no mundo rural. Soltan os lobos. Este atropellado. Este foi, pero non dixeche que se... Este en batida por abril. O sea que tiña menos de un ano. Non tiña os 12 meses, 11 meses, porque normalmente nacen a mediados de maio, primeiros de xuño aquí. Ese morreu en decembro, en Placín. Eu calculolle como mínimo, pois eso, entre 3 a 5 anos. Pelaxe, ves que diferencia hai? Este como máis gris, máis lavado, e este contrastado. A parte de arriba oscura e os flancos. O deseño facial sí que parecido ao que graváramos, sabes? O que graváramos en marzo. A mí avisaronme de que había un lobo no lazo, e cheguei hasta ali, estaba cerca da carretera, a verdade. E bueno, o pobre estaba collido por trás, por os cartos traseiros, e bueno, tiña un sufrimento increíble, o sea, toda a vegetación O alrededor estaba esmagado. Totalmente. Desfeita. Totalmente. O estrés. E bueno, entón pasamos a soltalo, non? Primeiro hubo que ponerlle algo anestesia para podernos acercar e despois o soltamos. Pero ti mira o que é que de repente, bueno, soltámolo, despertou tal e marchou. Entón, eu dixen, había xente por arriba por un camiño e había xente por abaixo por outro camiño. E pregunteille os de arriba, saiu o lobo para arriba? Dixen, non. Digo, ostra, pois para baixo non saliu. Entonces ali había unos silveiros perto daquelo e digo, pois el quedou por aquí, algo lle pasou e tal, non? E fun hasta ali e digo, outra vez a mesma operación, volveu caer en outro lazo. En outro lazo. O sea, que estaba inflado aquilo de lazos. Como se fora un terreno minado, vamos, o sea, increíble e tal, non? E tivemos que volver outra vez co mismo proceso de anestésico, tal, e eso.
Bueno, desde logo que estamos vendo coas cámaras é que hai grupos que sí que teñen esa evolución tan irregular, que unhas veces crían moi ben, que como este grupo do sur, que se convirte de repente, pasa de ser un grupo de 2, 3 exemplares a ser 7 ou 8, non? Como está grabado últimamente. Un ano máis, tentamos comprobar a reproducción dos grupos de lobos da Serra de Queixa. Algunhas das esperas proporciónanos novas sorpresas. A loba da orella caída desapareceu e agora, no seu lugar, hai dúas novas lobas. Apareceron nas cámaras no mes de maio. As dúas cun notable desenvolvemento mamario. En 4 anos, a parella reproductora deste grupo cambiou en 3 ocasións. Agora, con 6 cachorros, non sabemos se terán parido as dúas lobas ou a aparente preñez da máis escura sería tan só unha reacción hormonal. Despois dun ano sen reproducción, no que o grupo só estaba formado por 3 membros, as montañas dos homes de pedra volverán ter un grupo poderoso de 9 lobos. Co abandono do rural, ladeiras enteiras cubertas de flores convertéronse nun paraíso para as abellas. A fins de setembro, Tomás recolle o mel da dúcia de colmeas que comparte con Antonino. Este ano, unha das cámaras de fototrampeo garda unha sorpresa. Un oso pardo macho, duns 4 anos de idade, sente unha irresistible atracción polas colmeas. Hai máis de 100 anos que non se rexistraba a súa presenza continuada na serra. Unha presenza que simboliza a renaturalización destes espazos de montaña. Co proceso de industrialización do século XX, a renaturalización é unha constante no rural europeo abandonado. Nos últimos 20 anos, a recuperación dos ecosistemas obsérvase como unha grande oportunidade dende as cidades. O momento de retomar o contacto perdido coa natureza. Entre o asfalto idealízase o bosque como a máxima expresión do salvaxe. Con todo, a loita ancestral do ser humano por manter espazos abertos para o propio sustento segue moi presente nas zonas rurais. Un modelo oposto que idealiza os pastos como a mellor opción para a supervivencia. Certo é que xorden novas oportunidades económicas coa renaturalización, pero cometeremos o erro de excluir as persoas do medio natural para conservar a natureza? Cae o sol nas valgadas da Serra de Queixa. E os pastores recóllense no curro. En outubro ou entrado novembro, os rabaños retornarán ás aldeas. Para o próximo ano, pode que algún destes pastores non suba xa a res a montaña e un novo curro fique abandonado. Quizáis para sempre.
Vamos, vai, bonito, vai! A noite seguirá a ser dos lobos. Mais o tempo será custodiado polos homes de pedra. Nestes estantes fica guardada a memoria da paisaxe e de quen a foi traballando ao longo de séculos. Unha eternidade a ollos dun ser humano. Apenas un instante na cadencia natural das montañas.